Xa está. Eu estou. Xa cada vez. Rendístete, non? Non é o tema hoxe o meu, pero facémoslle o test das pécoras. Veña, vamos para Venga, alá. Ponte ao lado de Violeta, eu quédome aquí ao lado de Edi, porque sí. Coincidiu. Coincidiu, Eva, coincidiu. Coincidiu. Maravilla. Test da malas pécoras, estades preparados para o test? A ver, No, que estedes son tres preparados. preguntas fáciles. Sí. Son preguntas Veña. moi fáciles. A Sí. primeira é: o sitio donde perdestedes a virginidade. A primeira vez. Fo, eu En que sitio? Na casa dos meus pais Que feo, eh? De padres. Sí, e a anécdota foi, vamos, o sea, foi un desastre. Sí, bueno, é normal, a primeira vez tampouco, a xente pensa que as primeiras veces son estupendas, pois no, hai que ter un contacto, claro, hai que ter un Eu acórdome confianza. Acórdome que, claro, quixen quedar de guai. Sí. Primeira vez, 16 anos máis ou menos, dixen á chica, meus pais estaban de festa, e dixen: "Ah, ven á miña casa que teño aí a casa libre, tal e cual". Eu levo a pa alí, é verdad, estaba libre, non estaban meus pais, pero eu pensaba que meus pais iban a salir hasta altas horas. Sí. E empezamos o tema e xa de Momento repente escoito o garaje abríndose, eu me cago en diola. E claro, xa salgo arriba, veixo así meus pais subindo, digo: "Xo, marchad, tal". Como tal? Marchad. Que pa, estou cunha chica, tal, non sei que. E va, mi madre así, miña nai quedándose mirando pa meu Ah, te pai. teus pais que se marcharon. Che dís á chica sí, que marchara, mandeiles no, pa fora, mandeiles pa fora. Ben. E marcharon. Marcharon. Oye, qué buenos, qué sí, buenos. Sí. Había de ser eu túa nai, eh? E marcharon. Había E de ser eu despois pasou un rato, estaba intentando volver aí a concentrarme, non sei que, e volvo a escuchar o garaje. E eu, buah. Volvo a salir e xa digo, marchar, joder, tal, non sei que. E me, ai, pa fora, non sei que, pa. E marchei con ela e digo, bueno, levei a chavala para acompañen hasta a súa casa, e eu iba para a casa e eu, ahora vai vir meu pai, vai me dicir, oh, que campeón, por fin, non sei Non que. mo podo creer. Sí. Me cago en la leche. Chego a casa, que sea a última vez que traigas unha tía aquí, no sei que, ti de que vas, ti que pensas que isto é un puticlub, non sei que, non sei que. Eu, bueno. Foi unha anécdota. Moi ben por ese papá. Moi ben. Pues yo me acuerdo que la mía fue súper normal y muy bonita además. ¿Sí? Porque a día de hoy es amigo mío, yo tenía 16 años también. Y fue Eu tamén. ¿Qué? É amigo teu a día de hoxe. 16. 16 o 15, casi 16, no me acuerdo. Bueno, pues era en la casa de sus abuelos, de él. Y yo me acuerdo que sus abuelos estaban abajo, pero bueno, yo qué sé. Non pasa nada. Foste Supongo que no silenciosa. escuchaban, sí. Sí. E ben. Muy bien, sí. Sí, Fue muy bien. porque a sí. min tardoume en romper o A mí no. O himen. A mí bien, no Sí, tardó ben. mucho, sí. Sería máis flexible co meu. Sí. Hai que escoller ben as parellas para as primeiras veces por Sí. favor, centrádevos, Hombre. centrádevos, centrádevos. Eso te vas a acordar siempre de Prioridade la primera vez. absoluta ao cuerpo de cada unha, e se non, puerta, que hai 70 esperando. Venga, Eso. siguiente pregunta. Cantas veces te deixaron, Edi? A min, a ver, unha e media. O sea, Ah, interesante esta resposta, non a esperaba, unha e media, como é unha e a media foi era obligatorio. iso? Ah, sí? Home, foi algo que non me quedaba máis huevos, vamos, que facelo. Non te estou entendendo, eh? A ver, foi porque era algo que non, o sea, que pasou, que non tiña que pasar, e entonces daste de conta e dis, Fostes infiel. Eu fun infiel, pero foron infiel. O sea, a ruptura foi porque me foron infiel. Foi a medias, por eso dis que deixaches porque, bueno, estaba Porque Non procedía. descubrín o pastel, entonces, Como lle pode ser? Que vou a facer? Como se lle poden ser infiel a Eddie, ao chaval Por guapo favor, que lle que a quién poñen se le os cornos? ocurre. Bueno, qué barbaridad. a ver. Qué barbaridad, qué É cho que hai, barbaridad. é cho que hai. Mejor, que si no, no lo hubiese conocido. Totalmente. Todo pasa por algo. Gracias. Tío perdeches. Yo la verdad que nunca me han dejado. He tenido suerte. Espero que nunca haya una primera, bonito. Vaya anotando, eh. No, nunca me han dejado, la verdad. Siempre he dejado yo. Sí. E última pregunta, que famoso creedes vos que ten que ser un empotrador nato? Ou Que empotradora. ben falas, ben unha A ver, A ver, que yo de empece pequeña, ela. Maluma. Maluma. Ah, Maluma Baby. Tengo Ese ten gusto. pinta, eh? Pero ese feliz de los cuatro, eh. Claro. Con cuidado. Pois eso teño que dicir, penso que Roberto Vilar. Joder, pero di unha tía, tío. Ah, Una mujer. Unha tía. Como Roberto Vilar é te fama... Ten pinta Roberto. de empotrador, de dandy. Ten pinta Roberto Vilar. Atención. Eu penso que sí, ahora mellor as apariencias engañan, eh? Quédate co dato, Roberto, pódelo utilizar pa o que queiras, pero que ten pinta A ver, de ser bo sí. empotrador, falando claro. A ti non che gusta Miguel Ángel Silvestre? Fíjate que no es de los que más me... Es que Ay, le veo Dios bajito. mío. Es que una amiga mía se lió con él y es muy bajito. Ai, que xa está ela abrindo a boca. Que túa amiga se liou? Joder, se me ha escapado, tío. Pero como é eso? Como é eso? Pero A ver, no voy a decir nada. Pero é baixiño. Ahora ya soltaste. Es bajito. Pero todo o mundo me di que é baixiño, en serio. Claro, es que a mí nunca me ha llamado la atención ese hombre, la verdad. É moi baixiño, A mí pero parece bueno, tío pero moi ten moitos Mario abdominales. Casas, yo qué sé, Maluma, Maxi Iglesias. Na cama non hai altura. Y ya no, ya para de decir. Sí, frena, frena. Mirad unha cousa que teño aquí apuntado acabou o test das malas pécoras, ahora vamos cun consultorio das preguntas que nos fai a xente da casa, verdad, Eva? E Esto vamos, mola. vamos intentar darlle unha respuesta ao que nos preguntan. Paréceche? Vamos a aconsejarnos, Vou ler me encanta aconsejar. Vou ler a primeira, a Asesores ver. do amor, non? Sí, qué guai. Levo 8 anos coa miña parella, está todo moi ben, pero sinto que falta a chispa do primeiro día. Normal. Empeza a chamarme a atención unha persoa do traballo e plantexeime pedirlle de abrir a relación. Como lle digo iso pa que non lle pareza mal? Non llo decir, como llo vas dicir? A mí me parece que ya estás mintiendo porque no todo está muy bien si ya te estás Claro. fijando en alguien de tu trabajo. Y luego Total. encima eres una lista porque quieres abrir la relación. Déjala y tírate al de tu trabajo. Creo que o tema sexual é moi importante. Claro que sí. Se ti.